Rojas e Marilou Candedo, somos membros da coordinadora e do Consello das Mareas e vamos a dar conta das cuestións que centran as nosas prioridades políticas neste momento. Falaremos dos orzamentos xerais do Estado, das eleccións europeas e das eleccións municipais. Creemos que esas son as tres cuestións que deben centrarnos nas próximas semanas e nos próximos meses e é sobre o que estamos traballando. Comeza Marilo dando conta. Moi bo día. Ben, respecto aos orzamentos, sabedes que temos un non en riba da mesa contra os orzamentos, polo que xa dixemos, esa desproporción enorme que hai para Galicia respecto de outros territorios nas achegas desos orzamentos e ese esquecemento de algunhas cuestións moi prioritarias, pero as novidades nesta semana son que En Marea abriu unha liña de diálogo co Goberno desde a dirección do propio espacio político. Estamos preparando un documento técnico-político sobre a base do que se coñece como a Xenda Galega do Cambio e, establecendo un pouco as prioridades para esa negociación. O vindeiro sábado, que celebraremos unha nova sesión do Consello das Mareas, trataremos un pouco todo o que teñamos que acordar alrededor dese documento político-técnico xunto cos deputados e diputadas do Congreso. Ese é un pouco aí, digamos, que estableceremos o que pretende ser a posición que manteñamos nesa negociación, non? O apoio aos orzamentos dependerá da acollida que teñan esta liña de prioridades que nos vamos a marcar sobre a Xenda Galega do Cambio, o apoio que poda ter ou a receptividade que as nosas propostas teñan no goberno de Pedro Sánchez. É dicir que, estamos abertos, pero de momento partimos con ese no inicial que xa coñecedes. Moi ben, en relación coas eleccións europeas, Marea está traballando nunha candidatura galega, nunha candidatura de país, nunha candidatura que defenda os intereses de todos os galegos e as galegas, unha candidatura que poña de relevo as necesidades, as expectativas cara a Europa de toda a sociedade galega, non dunha parte. En Marea creemos nunha Europa das persoas, nunha Europa que poña en primeiro lugar o social e nunha Europa democrática. Con estas bases, con este pensamento, con esta aposta que fai En Marea, estamos iniciando o diálogo con diversas formacións políticas que creemos que comparten con nós estes principios e sempre abrindo diálogo con aquelas persoas que entendan o espazo político galego, a plurinacionalidade do Estado e entendendo que queremos ir nunha coalición o máis ampla posible con seriedade que permita que as galegas teñamos voz en Europa. Iso é o traballo que estamos desenvolvendo e que nas próximas semanas camiñaremos cara a unha decisión despois de todos estes diálogos con outras formacións que temos abertos neste momento para que a decisión que tome a dirección de En Marea sea ratificada, como sempre, polas inscritas, porque as inscritas en Marea son quen decide con quen mimos a Europa e cales van a ser as persoas candidatas, co cual ratificaremos ese acordo político con outras formacións para en esa candidatura amplia e tamén unhas primarias para elexir as persoas que serán a nosa voz en Europa, que serán a voz de todos os galegos e de todas as galegas. Esa data agardamos que sexa no mes de marzo. Nos damos este mes de febreiro para ir pechando esas alianzas, para ter o noso programa para as eleccións europeas e será no mes de marzo cando se someta a primarias e a ratificación o acordo político de cara ás eleccións europeas. No ámbito das eleccións municipais, como xa comentamos en anteriores ocasións, nos estamos traballando nun banco de ideas. Eso foi o que aprobamos no plenario de marzo de 2018 e con esa decisión que tomaron as inscritas iniciamos a construción cooperativa e colaborativa coas mareas locais,
coas inscritas e tendo en conta tamén as aportacións que se fan dende as áreas sectoriais de En Marea nesa construción conxunta. Xa estamos recibindo as achegas das mareas locais, das inscritas, estamos con ese proceso en este momento e durante o mes de febreiro, concretamente a mediados de febreiro, faremos eses encontros deslocalizados de participación que xa fixemos tamén para as eleccións municipais, para ver como concorríamos as eleccións municipais e cal era a nosa postura, e tamén de cara ás europeas, como fixemos en setembro, teremos ese espazo de participación onde ten cabida todas as inscritas para decidir cales son esas liñas que van a ir a ese banco de ideas que, como xa anunciamos en anteriores ocasións, é un espazo onde mostraremos as nosas apostas en diferentes áreas e cal é a idea de concellos que queremos, e despois as mareas locais, en base a ese espazo común colaborativo programático, escollerán ou aportarán e collerán para o seu programa aquelas cuestións que consideran acaídas para os seus concellos, porque dende En Marea entendemos a diversidade e as diferentes necesidades que teñen uns concellos e outros, non? Por iso sempre falamos destes programas abertos. O programa Este Banco de Ideas é un documento dinámico que non se pecha, porque sempre estamos abertos a incorporar todas aquelas cuestións que son relevantes e que son unha alternativa para os municipios da xente nos que estamos traballando, pero tenemos un encontro municipalista tamén en marzo, no que se presentará todo ese traballo e no que participarán as inscritas de En Marea e aquelas mareas locais que concorrerán ás eleccións baixo o paraugas, baixo na compañía de En Marea nos términos que temos descritos nos documentos que xa coñecedes e que foron aprobados no plenario. Tenes alguna pregunta? Alguna cuestión?